lle di indicación sobre a súa resposta, só lle pedín que non mentira por primeira vez. Pero, imposible. Si non minten, manipulan os datos. E nos contan aquí unhas películas que parece que os demais son os parvos e non nos enteramos. Realmente, pero vamos a ver. Como vostedes poden decir que era crisis mundial cando non afecta a todo o mundo? Aquí hai, se adentro do Estado de Asturias e Euskadi están traballando no naval. ¿Galiza? Non. E xa non digamos outros países de Europa e de fora de Europa. Polo tanto, non pode facerme referencia a crisis mundial como solución. Por outro lado, eu non amenacei. Solo dicen que debería de estar penado que se minta por parte do goberno en sede parlamentaria. Sigo dicindo, debería de estar penado e todos vostedes deberían de estar na cadea. Aquí, os únicos que amenazan. Aquí os únicos que amenazan son vostedes e non amenazan de palabra. E non amenazan de palabra, amenazan con feitos. Amenazan quitándolle o dereito á sanidade ao pobo. Amenazan quitando o dereito ao ensino público ao pobo. Amenazan mandando o idioma deste pobo. Vostedes sí que amenazan o pobo galego, non son eu que se está amenazando. O plan Ferrol leva 15 meses parado. 15 meses sin que lle fagan nin caso por parte do goberno e teñen a cara de sacarlo aquí como se estuveran facendo algo. 15 meses sin facer nada, que están esperando? 5.000 euros de investimento no plan Ferrol. Pero como pode ser eso unha excusa do goberno? Non mentimos, unha verdade, para que son 15 meses. Dín vostedes que están esperando a resposta de Bruselas. Unha mentira máis do Partido Popular. Non se dirixiran a Bruselas hasta agora, pero como é posible que mintan así o pobo e os traballadores e ainda por iba venen aquí a escoñerse como se fueran os máximos defensores do sector naval e dos seus traballadores? Nos evidentemente sabemos que son os mellores traballadores que hai, que están cualificados, igual que osaba Alemania e que osaba Holanda. Por eso se está reclamando, por eso quere que se vayan e se queden ali a traballar. Prometía que en marzo os asteleiros estarían cortando chapa. Non hai milagres de conserva para levantar a chapa da tapa. Non hai nada no naval, está parado, déixense de mentir. Si non teñen ideas, limitan, eu volvo a decir, limitan, porque están levando o pobo galego a miseria. Porque nos levan a fame, porque están destruindo todo o tecido industrial. Porque non hai ni un solo sector estratégico deste país que este apoiado polo goberno. A única solución que teñe é a que dixe o seu presidente. Levantar este país con minas a ceo aberto, é o único que teñe na cabeza. E ese non é o futuro que o pobo quere. Ese non é o futuro que queremos para este país. Non queremos que se nos venda o país a multinacionais por cachos. Xa está ben. Xa está ben de mentir. Xa está ben de mentir. Polo tanto, señor conselleiro, tómese en serio os problemas do emprego. Deixe de mentir a Xente. Xente sabe que non ten emprego. Os traballadores do naval, de Ferrol e de Vigo saben que non teñen chapa para cortar. Saben que se lles acaban as prestacións por desemprego. Saben que lle acaban de retirar a pensión para maiores de 55. Que están recrudecendo todas as axudas aos desempregados. E siguen negando a maior. Se hasta ben, se non saben gobernar, por favor, limita. Porque é mellor que non fagan nada que fagan o que están facendo. Que nada, pero ademais en contra do povo. Moitas gracias.